Que tal, señoras e señores? Son as 6:28 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. E imos medrando, Imos medrando porque xa somos 9.600 seguidores, Xa sei que estades encantados, están encantadas como estamos nós, sí, pero tedes que seguir seguíndonos, porque en @ A Voltas co Prato onde temos case todas as receitas penduradas, pouco a pouco van subindo, pero bueno, vos seguídenos que xa sabedes que queremos pasar o luar, receitas que son cousa vosa, os cociñeiros, agora sí que podemos dicir que son os millores. Xa os poñemos nós, que pasen, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Mellor cociñeira, mellor acompañante, como estades? Mellor compañeiro, era. Compañeiro, mellor compañeiro. E agora acompañante. Escudero. O Sancho Panza, non? O Sancho Panza. O Sancho Panza. Estamos poñendo, De tanto cociñar aquí, eso é de cociñar, vale, pero ese, eu sempre digo que esta é a curva da felicidade. Sí. Non? No, a curva da felicidade é a que nos dá todas as tardes a audiencia. Moi ben, Xulio Mato, un aplauso para don Xulio Mato. Moi ben, porque a verdade é que onte quixestes moito outra vez e nós estamos encantados e encantadas de que nos queirades todas as tardes na casa. Ademais, o día de hoxe non se presta para andar fora, non se presta, porque fai sol, este sol de primavera dá catarro. Sí, é dor de cabeza. É dor de cabeza. Quedar na casa... Hai que ter cuidado co sol. Non merece a pena. Ah, e por certo, hoxe estamos aquí e tedes que aforrar receita, porque mañán non hai A Voltas co Prato. Hello. Porque mañán é a investidura do presidente. Sí. Sí. Pues bendito sea. Temos o día libre. Temos o día libre. Bueno, mañán temos o día libre, non haberá A Voltas co Prato porque é a investidura do presidente Alfonso Rueda, así que o venres volveremos estar aquí. En calquera caso, imos ver que cociñamos hoxe, a ver que nos trae Mercedes do Val do Dubra. Hola, son Mercedes de Val do Dubra, cántame cociñar con choco, pero gustaríame que estes dous cracks da cociña me explicaran como se fai, pois, por exemplo, con arroz ou en guiso, e principalmente como se limpa. Gracias. Un saludo para todo o Val do Dubra, especialmente para toda a miña familia. Mentras a noite decía... Esto... Que bon. A ver, Begoña, como é? Vou poñer os guantes. Bueno, imos intentar fazer choco, que é algo que é super coñecido en Galicia, que se consume moito, sobre todo tamén na costa, en empanada, que outro día foi o día da empanada, non? Que rico, Choco. Non foi o día da empanada, outro día, Antonte, creo, o día mundial da empanada. Creo que Sí, Antonte, foi. Que rica empanada. Que rica empanada. E de chocos, que rica. Como estades, É a festa do choco o mes que ven. É verdade. É o mes que ven, además, o día 11 de maio, creo que é. De hoxe en un mes é un día. Que ides facer? Pois eu vou facer un choco en tinta. É un poquinho diferente, pero un choco ca súa propia tinta. E un poquinho de arroz. Vaya chocazo tes aí, Sí, teño. Tes un choco aí que se te tiran á cabeza. Sí, ou a ti. O amigo. Se deixa cheo de tinta, plas. Ese choco negro, buah, pam. Eso, además, son complicados de pescar, Son rápidos. Bueno, home. Que son chispas. Non, eu pesquei. Ti que ibas pescar, Sí, nos ríos. Aposto cho que queiras, que pesquei. Pero se eu estuve na ría 6 Con trasmallo ou anos. con nasa? Madre mía, con potera. O con potera? Con que se pesca, con que se pesca o choco, con potera. Era para pillar, era para Claro, era para pillar. Ai, Dios mío. Tens que estar atenta a todo, Begoña, porque non é coña, dicho Begoña, Xulio Mato. Pois eu vou facer un guisiño de choco. Un guisiño sin su tinta, pero con papas. Cativarse e botar tinta, non, Begoña? Sí. Se ha dicho, non? El non. Ou fixen... No, fixémolo así un pouco. Dixéchelo ben. Que non Dixen estaba spoiler. atento era... Non fixache spoiler. Si sin tinta, Non estaba era con atento. tinta. Igual é o con día da empanada, patacas, hoxe. con arroz, con tinta, sin tinta, deixádeme traballar, por favor. Sí, Señoras, sí. señores, cociñamos choco, no A Voltas co Prato, marchamos con Begoña Vázquez. Veña. E Xulio, ti ao teu, por favor. Vale. Ese O non meu son choco. máis. Ti ao choco. O meu choco. Bueno, mira que bonito, Dima, é un chocazo, Mira que ejemplar máis bonito, que Eu si pasada, eu si me encontro Mira, eso. por aí que botar a tinta. Vale, pues Non che iba a facer nada, home. Ai, Dios mío, que tes un medo. No, é que, No. a ver, non é que teña medo ao choco, teño medo a ti. No. Entendes? Pois non che penso facer nada, non te preocupes, mira. Aquí ten o pico, ves? O pico é moi fácil de sacar. Metemos así o dedo para dentro. Aí Xa está. está. Sacamos o Ese pico. é a boca, non? Ese é a boca, eso nada, eso é un... Entonces, o choco cóllelo así. Atención porque estamos aprendendo a limpar, despezar, descuartizar un choco Isto con Begoña Vázquez. faicho pescadeira, vale? No sei, Pero, non se queres... sei. Mira, se queres aproveitar todas as partes do choco, mellor é que aprendas tamén a Eso para as limpalo. pitas, eso para as pitas. Para as pitas, para os canarios, para todo, para a xarada que teñas na casa. É que Pasada, o Aí ver, choco- mira como se le veches. Puxas un pouquiño, Aí xa sai.
E xa sai, ves? É que hai que dicir Esta á piel é xente moi que finiña, o choco só ten ese oso. solo. Non ten nada máis. Mira, Ola! ves? Eso é boísimo, Listo. pois iso, que ten moito calcio, non? Ou que é? Ten Algo moito así, calcio, sí. Por iso lle vai moi ben por huevos, para que se poña a cáscara dura. Ah, porque se non salen mamiños. É verdade. Mamiños. Na miña vida oíra unha cousa igual. Nós decimos así, Arturo, Eu mamiños, na cando miña vida. salen blancos. Non, nunca na Os miña vida. mamiños. Nada. Eu nunca oí na miña vida. Bueno, eu tampouco... Mamiños. Que é verdade. Que nós decimos así. Bueno, mira, non ira que tampouco, nos chama xente da casa. Como se dice o huevo que ten a cáscara blanda? 664-48-349, como se chama o ovo brando na túa zona? Na miña zona é ovo mamiño. E se non que chame meu irmão que o di cada 2x3. E na casa da miña avó dicíase sempre, chamade e recordade como sempre que temos 100 euriños en xogo. 50 dunha vez e 50 doutra. No a voltas co prato da televisión dos chocos. Los chocos. Aí está, e dos ovos mamiños Mira, tamén. este choco ven con premios sempre. Por que? Espera, por que estará aí premio? Estou sacando primeiro, ves, voulle separar a cabeza do que é a tripa, vale? Vale. E que hai que ir con cuidado, porque ten ten tinta. Tranquilos. Ai, Dios mío. Estamos apañados. Non, estamos apoñados, non. Mira, non ves que está perfecto aínda. Soltamos e este é a bolsiña da tinta. Isto... Xa está, mira. E que, ves, Isto mira, faicho ves como fai? pescadeira. Faicho pescadeira, exactamente. Wow. Pero senón hai que tes separada a chema. E agora aquí, Buah, iso ten que estar o que cargado de temos, cousa, isto está cargado de todo. Sí, sí. Isto, por exemplo, que é por onde respira, esta parte nos fai falta. Entonces, hai que separalo con cuidadiño porque aquí está a bolsa da tinta. Ah! Entonces, Vale, Mira. Begoña, tranquila. aí vai. E estas Dios, son pero- as ovas. Mira, moi fácil de separar, velo. Ahora temos aquí dúas partes que son ovas. Entón hai que tirar delas. Hai que tirar sin medo, que non pasa nada. Se nos rebenta a bolsa da tinta, pois... Manchámonos. Manchámonos, ya está. Límpalo e non pasa nada. Que me pode pasar a min, Pois casi que mellor que non che paso. Mira, isto está riquísimo. Eu non o sabía hasta que cheguei ao Grovi, que me enseñaron. Ala, e as ovas así cómese todo. Mira, estas ovas, isto está delicioso. Viches a bolsiña da tinta, onde vai? Oh, mira. E aquí están as ovas. Mira, espera, que Mira. iso que se vexe, Aí están. Mira, quieta Mira, aí. Esas son esta as é a oviña. Mira as oviñas, E mira as esta oviñas. é a bolsa da tinta que temos aquí, ves que saliu enteiriña. Está quietiña que se ten que ver a bolsa de tinta. Eso que ven Ves? aquí, eso que ve aí a xente, eso é a bolsa de tinta, eso de aí. Eso. Ya. Mira, e agora ves como se separa. Ala. Ves? E esta é a tinta que vamos usar. Ao ser unha tinta que está tan fresquiña, só non nos vai fazer falta esa para pintar toda a salsa, xa verás. Tan pouquiña. Tan pouquiño. Pero E si estas vos- ovas... Listo. Isto Pero vamos a frítase. ver. Mira. Pero normalmente cando lle botas tinta da que se compra, É hai que máis. botar moita. É máis cantidad. Neste caso non che fai falta tanta. Xa verás, tinta, ben. Ves, aí Mira ti tes as as outras ovas. Saltan un pouco ao fritirse, xa che vou avisando. Bueno. Saltan un pouquiño e ora isto xa é desperdicio. Vaya clase de bioloxía e de anatomía con Begoña Vázquez que tivemos agora, por eso, hoxe non é coña, dicho Begoña, aprendemos a limpar un choco. Imos Sí. con Xulio Mar. Veña. É aproveitalo, É aproveitar, Xulio, oi, pinta. Sabes quen é este? Elvis Crespo. Aí sí. Un grande. O de suavemente, Buah, pues sí. bésame. Sí que é un grande, Que yo sí. quiero sentir tus labios. Sí que é un grande, sí. Sí. A ver, contalle a Galicia. Un grande da verbena, como Da ti. verbena, sí. Contalle a Galicia como vai o teu Mira, o meu- refogadiño. Mira, a min, eu non perdín tanto tempo como Begoña, eu trouxeno limpo da peixería, vale? Vale. Trouxeno limpo e troceíno en trozos, como ves, bueno, un tamaño axeitado pa un guisiño, vale? De bocado, vale? Trouxo limpo, señoras e señores, porque non nos sabe limpar. No, sei non limpar, pero podo che montar aquí un zapatisto. Sí. Podes saltar todo, non? Sí, eu non son tan cuidadoso como Begoña. Begoña fixo moi ben, porque non é me moi rompeu nin complicado, nada, é moi complicado limpar o choco. Sin que che rompa nin Sí, nada. no, sin poñer todo feito un... Sí, un cisco. Eso. Un Ves, cisco. mira. Moi ben. Bueno, entón, troceado, vale? contanos. Doreino un pouquiño só con aceite, vale? E cando xa está dourado, botelle un par de dentes de allo e un par de cebolas troceadas tamén. E cachos bastante grandes, Cachos, sí, cachos bastante grandes porque o choco Tanto do é unha choco carne que como leva... a cebola que- tamén son cadradiños Claro, grandes. que lle leva tempo guisarse, entón, pois non nos fai falta picalo moito porque vai dar tempo a que se cociñe todo, xa verás. Lévalle tempo... Por qué? Porque a mí sí que me dá a sensación Porque é que unha moitas carne, veces, ás veces cómela é dura. Claro, sabes? bueno, é dura porque non está ben guisado. Se non está ben guisada, é Eso cando é. queda dura. Eso, hai que guisalo ben guisadiño. Vale, os cefalópodos queren tempo. Dixo a jefa Que dixo? que os cefalópodos queren tempo.
Como está, xefa? Tempo de cociñado, sí, mira. Entón, mira, vamos a botar tamén ahora o pimento verde, vale? E agora sí que vamos a deixar que se dore un poquinho todo, porque só nos queda unha verdura por botar e que é o tomate. Entón, queremos Ajá. que, vais como vai dobrando todo aí, como Sí, vai sí. enganchando. Todo eso vámoslo desglasar despois para conseguir que... Ese fondo necesita desglasado, Eso Xulio, é, sí. Necesita pero desglasado. cando desglasemos Pa que vamos a teña conseguir sabor. todo o sabor, que Sabor temos aí concentrado. enganchado. Aí está. Entón, Wow. vai todo, como ves, a lume fuerte, Nada de baixar o mínimo, nada. Queremos simplemente un braseo, un salteado. Moi ben, moi ben. Moi ben, casi braseado. Bueno, pois imos chamar a nosa convidada que pedía ideas e a ver que lle parece o que están facendo os dous. Que pase, por favor, Mercedes do Val do Dubre. Un aplauso para ela. Hola, Mercedes. Arrímate aquí, vente pa aquí, adiante. Hola, Mercedes. Aquí. Aquí para diante de todo. Arrímate, adiante de todo, para que vexas ben. Mira, ves, Para que vexas ben. Co guisiño, un Guau. guisiño, isto vai levar unhas patatiñas despois, vale? Vai ser un guiso tradicional sin tinta, vale? Vamos a botar un poquinho de E azafrán. botácheslle loureiro, que non o dixemos. Botei non? unha folla de loureiro e agora un sobreciño de azafrán, vale? Moi ben. Entón, ahora vamos a deixar que se vaya cociñando así. Todavía a lume fuerte, mentre non botemos o tomate, vale? Pa que nos axude a ligar o guiso. Oxe, Xulio vai a por todas, porque cando non se mete moita innovación, cando vai ao tradicional, ao clásico, é cando lle funciona, Home, claro, porque eso non falla, a tradicional sí. non falla. Non falla, non falla. A verdade é que ule moi ben, verdad? Mercedes, non che pode... Verdad? Como? Uli. Tudo ben? Uli, cañota, uli. Sí. Uli moi ben, moi ben. Ule ben. Isto Velo con promete, posibilidades. isto promete. Sí. Sí. Velo como receita gañadora ou aínda... De momento, De momento vamos ir ver Mira o que de teño Begoña. enfrente, momento. Vamos ir ver o de Begoña, a ver. Veña, Vamos. vente por aquí, Mercedes. Hola, Begoña. Hola, Mercedes, A que tal? ver. Benvida. Felicidades. Moitas gracias. Porque está de aniversario. Bueno, ela entendeume. Sí, home, claro. E cañotas tamén, o que pasa que está sempre con estas chorradas. Pensei que... Mira, estou É polo de facendo... mellor cociñeira do ano, se xa sabemos que és ti. Veña, un aplauso para Begoña, que é a mellor cociñeira do ano. Veña, Gracias. vai ser así todo o ano, Ademais, mía. como é cada 2 anos así. 2 anos así. Veña, contalle a Alicia como choras por culpa da cebola. É que está brava. Entón, mira, o que fixen foi un poquinho de allo, un poquinho de aceite, refogalo cun poquinho tamén de cebola. Bueno, cebola botei un poquinho de cantidad. Porque o choco encanta a cebola. Ajá. Ah, si, dixo Chuel, non? Sí, e quedalle moi ben, Sí. O choco, Entonces, bótame. o que vou facer aquí é Bótame cebola. a propia salsiña do choco. A propia salsiña do choco, vou facer aquí unha tinta. Aí vai. Para, esa pimenta, non? Era pimenta, sí. Bueno, botolle pimenta negra porque queda moi ben. E agora o que lle fago é engadirlle a tinta, que é esta parte. Ah, xa así, coa Así, bolsiña e todo. directamente, sí. Mira unha cousa. Vamos a botar así. Xa vai ela coller agora. Ahora, a bolsa non se retira en algún momento ou... Eu agora despois quito ya. Ah, vale. Pero mira, como vai empezar a soltar xa a tinta. Ah. Ves. Bueno, agora... Home, dis que tinta moito, pero... Mira, xa verás, De tranquilo. momento, eso pareceme máis ben Xa pobre. verás como tinta ben. Que pesado é, Que pesado, é que... Madre mía. Bueno, Vamos romper. eu teño que Non teño só que é comentar reacio, o que senón que vexo. pesado, E Galicia pode chamar ao 664-483-419 e dicir se iso tinta moito ou non tinta Deixa, moito. tú deixa que cociñe. Vale, Non me vale. deixa. Vale, eu deixo que cociñe. Deixa que cociñe xa verás. Aí vai, ves, agora xa empeza a coller. Cando empeza a cociñar, se Unha vez empeza a que coller arranca, máis. non? Unha vez Unha que vez que arranca, arranca, moito máis. Vai soltando máis tinta. Vale. Moi ben. Entonces, o que vou facer eu, en vez de... O choco ten unha cousa. Ou se pode guisar moito tempo, ou se lle pode dar moi pouquiño. Entonces, isto cortado moi finiño e salteado... Ao medio non. No, ao medio non, porque ao medio queda duro. Desta maneira, salteado así un pouquiño, queda riquísimo. Sabes que pasa? Que ao choco as medias tintas non lle van ben. Uf, madre mía. Gustouche? Encantoume. A ver que che trae No, a teo. que chistazo. Non lle gustou. No, que animalada. Que animalada. A ver, vamos preguntar a Mercedes polas receitas, porque esta vai levar arroz, que ainda non o dixo, pero vai levar arroz. Sí, vai levar arroz. E de Xulio vai ser un guisiño que vai levar pataquiñas. A ver, contanos, Mercedes, despois de ver un pouco así por riba as dúas receitas, cal crees ti que levarías para o Val do Dubra? De momento non sei, cañota. Non? Non. Tampouco Aquela eres ten ti... moi boa pinta xa. Sí.
Pero esta tamén pode ser que estea boa. Sí, porque tamén dixo que iba a ser negro e de momento... vai ser negro, que che digo eu. Sí? sabrás. Confías en Begoña? Confío en Begoña. Vale, aí estamos Moitas vendo de Xulio gracias. Mato. Deixamos pasar un pouquiño e despois... De tempo. De tempo. Bueno, pois imos mandar... Vamos dar tempo ao tempo. Vamos dar tempo, vamos mandar a Mercedes á zona de sufridores Vamos e despois allá. chamámoslo. Un aplauso para Mercedes do Val do Dubra, que está connosco na Volta Escoprato. Voulle consultar a Begoña si cree que necesita tempo ou necesita que lle traíamos tinta para que se poña negro. Non te preocupes. Cañotas. Canto tempo de chup-chup precises? Nada, isto máis ou menos uns 40 minutiños hasta que se faga toda e pois triturámoslo. Pois Xa mira, verás como despois de triturada vai estar perfecta. Vouche dar os 40 minutos en 20-30 segundos, porque hoxe cociñamos choco, sepia officinalis en latín, non sei como se pronuncia. Fixádevos cando vayades á peixería, porque seguro que está ali o nome escrito. E ollo, que isto é serio, Este becho tan simpático e elegante anda por moitos nomes, sí, choquitos, xivas, sepias e chocos, todo é o mesmo, pero segundo o seu tamaño ou procedencia, hai quen fai diferencias. Pescalos non debe ser sinxelo, son rapidísimos, ainda que Begoña sí que os pilla. E ademais, teñen unhas células cromatóforas que lles permite cambiar de cor para camuflarse. Supoño que un pouco parecido ao palo. Ben vedes, moito mellor que Rambo na guerra. Aquí en Galicia teñen moitas zonas da enseada de San Simón, na Ría de Vigo. E sexa con trasmallo ou nasas ou como fai Begoña, que non é ninguna desas dúas artes, cando a sorte acompaña, capturan fantásticos exemplares. Probadeos en empanada, por suposto, guisos, ou animadevos coas receitas que facemos hoxe, que teñen que ser para hoxe e para mañá. Con o seu tinta, as dúas teñen moi boa pinta. É que acabo de ler o chiste e entendelo, segundo Lía. E para queixas ou reclamacións tamén dos chistes do presentador estaremos en @voltascoprato. Sí, sí. Aí podedes decir o que queirades, o que queirades. Como te pasas, Xulio. Cañotas? Como te pasas? É que non... Como te pasas e como o pasas, Non O procesara. meu é sin tinta. Non procesara. Mira que boa pinta. Sen tinta, ten boa pinta. Eso é. Mira, Eso sí. Mira, xa lle botamos un poquinho de viño e un poquinho de auga, vale? Botamos o viño, deixamos que reduza, e despois Buah, ule botamos moi a ben, auga. Ule super ben, é un guisiño super caseiro, super natural. Entón aí agora vamos Ule a moi, escachar. moi Por que ben, escachar? Por que escachamos, Cañotas? A ver. Por- Despois de por- casi 500 programas. Pola fécula. Pola fécula, porque así desa maneira axudamos a que nos espese un poquinho a salsa, verdad? Correcto. Moi ben, pois Ves, agora mira, ahora botar un par de patatiños. Ahora xa non che é tan gracioso preguntarme, porque xa sei as cousas. Sí. Antes ríeste, pero ahora xa non é tan gracioso. No, eu río igual, porque tes unha maneira de dicilo moi graciosa. Bueno, mira, entón, ahora vamos a deixar, ahora serían 15-20 minutiños hasta que se cocera a pataca, vale? Ajá. O choco estaría prácticamente terminado antes de botar a pataca, vale? De esa maneira garantizámonos, o sea, probamos un trociño de choco, está casi feito, botei a Botamos pataca. a pataca. Así nunca nos vai quedar duro. Pero porque o teu choco lévalle como o de Begoña, 40 minutiños ou... Sí, ahora uns 20-25 minutos e despois os 10-15 que necesitaría a pataca. Da pataca. E despois sempre un poquinho de repouso, pero para completar este pratiño eu voulle necesitar 5 minutiños máis. Por qué? Porque lle vou facer un machucado. Necesitas demasiado tempo, Xulio. No. Non temos. No, teño. Telo. Sí. Sí? Eu, Coa maxia. sí, entre que faz, tía, que vou facer eu agora. Perfecto. Pois Mira. vamos deixar a Xulio facendo maxia. Vai pensar que leva un machucado. Pois veña, rápido. Mira, Sí. voulle meter un pouquiño de allo, améndoa, tomate e pan. Vale, un Tomate con machucado pan, un bastante. machucadiño tal, non sei que, cun poquinho de aceite, e vai vamos estar a bo, servir para espesar este. Vamos ter que baixar un poquinho Sí, aquí. sí. Espésalo despois co machucado, tamén coa Eso é. fécula da pataca, non? Exacto. Moi ben. Mucho Don vale. Xulio Mato vai vento en popa e a toda vela. Imos con Begoña. A ver, e además temos pregunta de concurso, Begoña. negra, tan negra como mis males. É que me saltou un pouco, xa che sin que causaba saltaban. Acabades de ver eso. Acabades de ver eso. Teño dúas cousas que contarvos. Begoña tamén se asusta, ainda que parezca máis brava que as cebolas, Begoña tamén se asusta. E dous, sí que é negra. Piches, Sí que ao triturala é xa queda negra. Que maravilla. Trituraste o frito todo. Sí, triturei todo. Sí. Sí, leva 40 minutos, triturámoslo ben e mira que suaviño queda. Mira, ves? Hola, queda como unha sopa casi. Sí, sí. Tú se queres sopa. Que unha cremiña, queda como unha cremiña. Unha salsiña. Unha salsa, Salsiña. perdón. Perdón por decir que queda como unha crema e non como unha salsa. Perdón. Mira, vamos a saltear o choquiño, vale? Dalle aí. Dixenche que vou facer moi pouco tempo, vale? Nin moito nin pouco. Cortado moi finiño.
E agora vou botar un pouquiño de sal. Aí. Pimenta. Ajá. Vou sacar isto de aquí. Esto non apagas. No. Son como tallarins así. Enormes, non? Son como así. tallarins enormes. No, mira, ves, están finiños. Están cortando moi fino, que é moi fácil Sí, sí. de cortar. Así un coitelo que corta un poquinho ben. Que guai. Facémolo sen nada. Que pasa? Isto se solteamos moito tempo, o que fai é coller moito corpo necesita máis. Isto que se come así, Así, pasadiño un pouco e xa está. pasadiño un pouco e xa está listo. Bueno. Non lle fai falta máis tempo, é igual con chipirón, que se fai moi pouquiño. Moi pouquiño, Non se fai, sí. claro, exactamente. Vale, pois imos coa pregunta de concurso. A ver se a sabedes. Quen lle engade tinta ao seu prato? Eu, Bueno, quen Begoña, di que lle Begoña. engade tinta ao seu prato? Begoña, Como? A ver, diu con menos ansia, por favor. Begoña, a mellor cociñeira de Galicia. É que me pica. 664-4834-19. O peor de todo é que non lle podo dicir que non porque é verdade. É verdade, é así. Chamade quen lle engade tinta ao seu prato. Begoña, Aí. Aí. Chamade, 50 euriños en xogo, temos mira, no voltas co prato. ahora teño estas ovas. Sí. Mira, Begoña, colle, o choco para Begoña é como o porco para o resto dos galegos. Aproveitalle todo. é que hai que aproveitar, porque as cousas están caras, cañotas. Vale. Hai que aproveitar todo o que se poida. E tampouco me botei la Mira, bronca. mira. Botolle sal, un chisquiño e mira. Non, deixo aí, que está aquí a ti. Este vai saltar, bótate fora. Vale. Un pouco para atrás. Vai saltar. Sí, vai saltar un pouco. Porque Vale. este salta, no que enfariñar ben. Enfariñado e que Pero máis isto é un auténtico manjar, eh? Vale. Aí vai, a ver se... Isto nada, isto a cair e salir, eh? É que... Está riquísimo. Si que isto. salta, sí. Salta, Si que salta. salta, sí, como tes esa vitrocerámica. Parecen flocos de millo. Mira, Este mira. está riquísimo, riquísimo, xa está. Mira, Pero é que lle botache solo. Fariña un pouquiño de fariña e listo. e listo. Un pouquiño de sal e xa están perfectas. Mira que bonitas quedan. Mira, podemos apagar ese aceite, que me dá medo. Madre mía. Aí está. Aparto, aí. Dache medo cualquier cousa. Aí está. Todo- No, todo dame ten- medo todo o que toques ti. O que toques ti. Bueno, Begoña aproveitando todo o choco como se fora un porquiño. Exacto. E ainda che queda o arroz. Falta o arroz, que mira, queimouse meio que un pouco allo, entón hai que Ves? É sacarlo. que non pode estar a todo. Non. Queres aproveitar todo o do choco e ao final... Aí É que a tedes. ver- A mellor cociñeira de Galicia tamén é humana. Queimando allos. Tamén é humana, queimando Sí. allos, É eh. por culpa do meu axudante que non miraba o- a pel. o axudante é No, Xulio, eh. ele é o compañeiro. Tú eras o meu axudante neste caso. Gracias, Begoña. De nada. Bueno, Xus. imos repartir cartiños. Teresa, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes a todos. Como estás? Estou ben aquí en San Cibrao con soliño, pero bueno, ven un pouco de fresco. Fai fresco ou estás sí, ben? sí, na sombra. Bueno, na sombra estás ben, é que aquí en Ordes estaba petando en Ordes, verdad? Aí fora, Begoña? Facía calor. Facía calorciño. Bueno, non sei se aí en San Cibrao tamén cociñades choco ou non. Sí, pai, con xovía todo é moi rico, encántame a min o cefalópodo. Hombre, Fai Vale. uns guisiños moi ricos. Vale. Imos coa pregunta de concurso. Moi ben. Moi ben. Vale. Tentino coa cara de Begoña. Begoña, mira, a ver, mira seria. non podo estar seria. Mira moito tempo. seria. Quen lle bota tinta ao seu plato? Begoña, a mellor cociñeira deste ano. Ves? Aí está, Teresa. Moi ben, Teresa. É de sempre, Begoña, que cociñas moi ben. Moitas gracias. Parabéns, miña reina, parabéns. Ai, que ben, Gracias. que ben. Quen crees que vai gañar hoxe, Teresa? Ora di Xulio. É que os dous son maravillosos, sí? Bueno, É que sí. son finísimos, sodes fantásticos. É certo, A verdade. Calquera, que sí. É certo, son moi bons os dous. O ano que ven vamos propoñer a Xulio para mellor cociñeiro. No, na que non próxima teño edición. local. Bueno, Teresa, un bico moi grande, moitas gracias por chamar. Moitas Vale? gracias a vos, unha aberta aperta para todos, parabéns polo programa. Moitas gracias, moitas Hasta outro día, gracias. Viquiños. Chao. Creo que Begoña xa casi rematou porque Xa meteu casi aquí estou. xa o arroz todo que Sí. xa tiña feito, así que imos ver un machucado de Xulio que deixei un pouco abandonado. Sí, como Verdad? son solo axudante. Claro. Estou Pero aquí. eu quero Estou aquí amargado. así, eh. Sí, home, sí. Eu quero así, como ves. Mira, que machucadiño. Espera, que te vou enseñar Guau, aquí. moitísima cantidade de machucado, eh. Claro, mira, esto é... Mira como vai a espesar. Sí, Esto sí. Mira como recende.
Buah, moitísimo. Ah, que sí? Sí, sí. Tomatiño, allo, Porque levaba o tomate concentrado, non? tomate concentrado, améndoa, Claro, claro. pan frito, isto é unha O fantasía. aceitiño aí, Un vamos. poquinho de perexil, mira, e con isto ahora vamos a botar un par de culleradas aí, E o resto e jarra. o resto guardámoslo porque queiramos. Vale, vale. Xa vas a ver como vai cambiar. Eso además vai dar moitísimo sabor tamén. Claro, sabor, vamos a dar textura tamén. Sí, sí. Xa verás como que pronto vai empezar a espesar esta salsiña. Moi bo truco, eh? É que os machucados en Galicia nos temos moi extendidos, hai que estendelos por todo o territorio porque son unha pasada, Mira, mira como espesou xa. Queres reivindicar o machucado? Sí, Sí? sí. Queres Machucado, Espera, machucado, sí. Machucado es bien. Atende Galicia, Xulio, a favor do machucado, di algo. Machucado es bien, Galicia. Facede machucados, Facede machucados. por favor. Deixadevos levar por Xulio. Mira, mira. Veña, a ver. Machucado. Ah, como recente. Con machucado. Vamos falar co público, vamos falar con Mercedes do Val do Dubra. Veña, machucai. Machuco. Veña. A ver, Mercedes. Ai, temazo este. Boca a boca, mariñeiro. Imos pra Viveiro, xa se ve San Roque. Moi ben, moi ben. Cantas ben, pero non sei se escolles ben os pratos. A saber, Has de saber. a saber. Tinta, non tinta, machucado, arroz, pataca. Está difícil, Eu hoxe se fuxe ti... Gústame o arroz, gústame a pasaría patata. mal. Xa. O de Julio ten unha pintaza. O de Begoña non o vin aínda feito, pero promete tamén. Difícil a cousa, Está complicada. Está complicada. Que che dirían os teus veciños do Val do Dubra? Eu que sei. Eu que sei, sabe Dios. Uns dirán unha cousa, outros dirán, pero que dixan o que queiran. Aí está. Ti vas escoller, aquí é que Eu mandas este. aquí é que vou escoller son eu hoxe. Moi ben, pois dámoslle un aplauso que está no a voltas co prato. En 2 minutos vas probar, vale? Vale. Veña, hasta ahora. Vamos. Xulio Mato que vai empratar. Vai empratar don Xulio Mato, Así que, atención. Mira que maravilla, mira que maravilla. Bueno, como espesou co machucado, ¿Ves? Fixadevos. ¿Por qué? Porque machucado es... Bien. O sea, machucado é a maravilla. Machucado é maravilla. Mira, temos textura, temos Sí, sí. sabor. E o que non temos é un cucharón, pero vou coller unha cuchara. Por moi mal. Por moi mal. Hai que Cociña, ter... cociña, tío. o Oh, mater- un Eso é tenedor. un garfo, sí. Bueno, non Tes pasa unha nada. cuchara? A cociña en directo. Tan, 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 Gracias, tan. gracias. Chef. Oui, chef. Mira, mira, o choco, Hola. a pataquiña. Ten un aspecto impresionante, Vamos a botar A un recende moi poquinho ben. de pata tamén. É un guixiño caseiro. Ule moi ben. Sírvenos pa choco, sírvenos pa calquer cefalópodo, como dixo a señora que A chamou. Teresa, sí. E sírvenos casi pa calquera peixe tamén, Wow. Lógicamente, reducindo ya o tempo de cocción, pero temos unha maneira diferente de comer unha caldeirada. É moi rápido. Claro. É moi rapidinho de facer. Pois aí está esa oferta que nos fai don Xulio Mato que trae consigo unha pregunta de concurso. Cantas patacas, o número exacto, buscamos, cantas patacas utilizou Xulio para o seu guiso? 2. No, 3. No, 2. Aquí había 2, metín 2 cañotas. É que vouche dicir a verdad. Prenei 4. Xa. 2 foron pa a maxia e 2 foron pa a hora. Entón, non eran nin 3, nin 4, son 2. 2. 2. 2. Cantas patacas utilizou Xulio? 2. 2. 664 4834 19. Pido un aplauso para ese pedazo prato que acaba de facer don Xulio Mato. Imos con Begoña. A ver, Mira, pois xa teño así un rosco feito co arroz frito. Ai, Fixen un sí. arroz frito salteado así, un arroz largo, un pouco salteado e xa está. Mira, ya agora teño aquí as ovas, mira, ves? mira, que rosco máis bonito. Coabé, as oviñas. a mellor cociñeira de Galicia. Ai, Dios. Vou ter show esta temporada. Voulle pedir a nosa queridísima Mercedes que se levante e que veña a probar. Un aplauso para ela. Mercedes, vente por aquí. Imos aló. Mercedes, chegou o momento da O verdade. difícil, chegou o difícil. O difícil, o complicado. Chegou o difícil. Mercedes do Val do Dubra, podes ir xa probando a receita de don Xulio Mato que agora che ven ese rosco de sabor Sabes que pasa? Que de Begoña Vázquez. está feita ten moita xente traballando pa ela. Claro. E agora pillei o toro. Ah, claro, porque a xente Fixo un importante- chiste arriba, sabes? a Cando xente estábamos importante é o que cociñando, ten, fixo un É o que chiste. ten a xente importante, entendedes? É así. Bueno, o prato de Begoña, mira, que maravilla. Ala. Claro que, oiches, Begoña, está acabando o programa, Sí, O sea, no, pues xa terminei. tiña que ter probado, ela, Non me poñas nervioso. Veña, vamos a dar un aplauso tamén a Begoña Vázquez por seu prato maravilloso. Con ese choco que fixo. Alfonso, que tal? Boa tarde.
Alfonso. Alfonso de Vigo non está. Alfonso. Boa tarde. Ah, veña, rapidamente. Dime. Rapidamente, cantas patacas utilizou Xulio para o seu guiso? Boas tardes. Buenas tardes, Alfonso. Cantas patacas. Alfonso, baixe o volumen á televisión e contéstame cantas patacas utilizou Xulio. Xa estamos. Chu. Alfonso, Bueno, Que? cantas Dúas. patacas lle botei? espera. Dúas. Vale, xa está. Dúas. Un bico moi grande, Alfonso, levas os 50 euros, gracias por chamar. Veña. Mercedes, hasta logo. Chao, Alfonso. Mercedes do Val do Dubra, despois de probar as dúas receitas, quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Begoña. Begoña Vázquez co seu rosco de choco e tinta, aí está. Tan racha, Perdón. Tan racha. Bueno, señoras e señores, lembren que mañá non temos programa, Volvemos o venres con máis receitas aquí, no Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Chao, hasta mañá. Y bajo el sol para variar, mientras nosotros siempre flotamos bajo el mar. Los peces son muy felices, aquí tienen libertad. Los peces ahí están tristes